Bueno, benvidas e benvidos a todas e a todos. Son as 5 da tarde a esta nova webinar da Academia de Habilidades Sociales, de Habilidades Transversais, que organiza a Fundación Pública Galega da Formación para o Traballo. Moitas grazas, unha vez máis, un día máis, hoxe esas 96 persoas, xa casi rondando as 100, que teñen o seu límite no Zoom, e que nos estades a seguir xa en este momento en directo. Moitísimas grazas tamén a todas esas persoas que nos estades a seguir en streaming, en directo, a través da páxina de Facebook da Fundación Pública Galega da Formación para o Traballo. E moitas grazas tamén, porque nos consta que moitas das persoas que vedes, que seguides estas webinars, o facedes despois en diferido a través da Canle, a través da páxina de Facebook da Fundación Pública Galega da Formación para o Traballo. Moitas grazas a todos, é unha satisfacción para nós o ver que hai un seguimento tan amplio de estas webinars, de estas actuacións que estamos desenvolvendo nos últimos días, nos últimos meses. Como vos digo todos os días a todas as persoas que sabedes ou que seguides habitualmente estas webinars, remarcarvos que todas as dúbidas que teñades podedes escribírnolas a través do chat, porque a miña compañeira Paula está pendente de poder recepcionalas, de poder recibilas en todo momento. Entón, para nós é unha satisfacción poder atendelas na medida na que as vamos coñecendo. Pídovos desculpas se en algún momento, algunha tarda, unha serie de minutos en ser respondida. A veces hai un pequeniño desfase, como resulta obvio, entre o momento no que vos facedes a pregunta e o momento en que nós podemos recepcionar a través de chat ese requerimento para darlle resposta, pero sabedes que sempre tratamos de atendelas en directo as que podemos e as que non a través do chat posteriormente nos poñemos en contacto con vosco e tratamos de resolvelas. Hoxe vamos a falar dunha desas habilidades, dunha desas competencias que eu penso que se teñen que escribir con mayúsculas porque son fundamentais. Non é que non sean fundamentais as anteriores. Todas as competencias que estamos abordando durante estes días, durante estas xornadas en esta Academia de Habilidades Transversais son fundamentais. E non porque o diga, sino porque as grandes consultoras e as grandes empresas reclutadoras de selección de personal nos insisten en que todas estas competencias, a motivación, a creatividade, a persuasión, a negociación, a comunicación e tamén as que veremos nos vindeiros días, o traballo en equipo, o liderado, a xestión do tempo, a xestión estratégica, o desenvolvemento da marca persoal, son cada vez máis fundamentais para o desenvolvemento, valga a redundancia, dos nosos perfis, para o desenvolvemento das persoas tanto no ámbito individual como no ámbito colectivo, tanto na súa vida persoal como no seu desenvolvemento profesional. Pero claro, a comunicación é unha desas habilidades que permiten que todas as demais brilen, escintileen con un especial fulgor. Por eso, CECAIS, a comunicación, é unha desas habilidades que resalta con unha maior fragancia, podemos decir así, se é que isto se pudera expresar en términos de un cheiro. Son esas habilidades que se perciben dunha maneira moitísimo máis clara ou moitísimo máis evidente. Bueno, para comenzar, estou vos a poñer aí esa diapositiva que está ás miñas costas, nas que vedes a dous robots, pero robots moi singulares, os robots como os poderíamos entender fai moitos anos, tratando de comunicarse con unha rudimentaria ferramenta de comunicación. Esas latas que todos, polo menos os das miña xeneración, usábamos de cativos con un fío conductor que era capaz de amplificar a mensaxe que nos lanzábamos desde un desos lados para que fora quen de chegar ao outro lado. Evidentemente a sociedade evolucionou moito dende que esta diapositiva pudera ser unha realidade. Hoxe os nenos, hoxe as nenas xa dificilmente xogan con este tipo de artiluxos porque os teléfonos móviles están ao seu acceso, están ao seu alcance e igual as tabletas, os mecanismos ou os dispositivos intelixentes prácticamente desde que nacen. Estamos en unha nova realidade na que as novas xeneracións son nativos digitais e están moi acostumados á comunicación mediante a digitalización.
Pero eso non significa que non teñamos que pulir a comunicación tradicional, porque eu penso que na comunicación de sempre e no seu dominio está en gran parte o éxito de todos os tipos de comunicación que existen tamén na actualidade. Entendamos por tales os tradicionais, pero tamén os novos, os que se establecen a través de novas canles, como son a digitalización ou os dispositivos digitais. Que vos podo decir eu cando falo de comunicación? Mirade, posiblemente hai un antes e un despois en comunicación daquel ano 2008, no que Barack Obama irrumpe na escena internacional. Pero non só polo que significa a figura de Barack Obama desde o punto de vista político, desde o punto de vista da oratoria, desde o punto de vista da comunicación. Aquela campaña que levou a Barack Obama á presidencia dos Estados Unidos supuxo unha nova maneira de facer. Unha nova maneira de facer e de comunicar en todas as distancias. Hoxe vamos a ver que a hora de falar de comunicación fundamentalmente establecemos tres tipos de distancias. A distancia curta, que é a comunicación que se establece cara a cara, faciana a faciana, nos tramos máis cercanos. É a comunicación máis tradicional que podíamos establecer a través dunha entrevista de traballo, dunha entrevista persoal, dunha conversa, dunha interacción moito máis cercana e fluida. A comunicación na distancia media, que é aquela na que, sin haber un medio de comunicación, unha canle interposta, hai certa distancia entre o comunicador e os oíntes, como pode ser a que se establece nunha conferencia ou nun seminario, e a comunicación na distancia longa, que é esa comunicación que conseguimos, en certa maneira, garantir cando hai un medio de comunicación de por medio, sexa este tradicional ou convencional ou sexa este digital. Vamos a tratar de afrontar todas estas maneiras de comunicación e a maneira máis axeitada de poder leválas a cabo. Pero eso sempre tendo en conta que a comunicación desde fai 12 ou 13 anos cambiou moito gracias aos novos aportes e as novas maneiras de facer. Eu falaba daquela campaña porque a nivel internacional expandeuse como unha especie de onda que nos chegou prácticamente a todos os lugares do mundo deseñando ou configurando ou ensinándonos como eran esas novas maneiras de comunicación. Seguramente canles como Facebook, despois vendrían Instagram, vendría unha explosión de YouTube cos youtubers, empezaron a desenvolverse de maneira masiva a partir deste momento e hoxe xa son imprescindibles para a nosa comunicación habitual. Mirade, vamos a tratar de ver en pequenos tips de que vai isto da comunicación e como poder dominalas en todas e cada unha desas distancias da que falábamos. Primeiro quero abordar unha serie de nocións xenéricas que son comuns independentemente do sitio ou da distancia da que estemos a falar. En primeiro lugar, explicarvos e expresarvos, aínda que penso que xa o sabedes, e por eso posiblemente moita xente sigue tendo excesivamente medo a esta habilidade a que chamamos comunicación, e é que falar en público, comunicar, transmitir, exportar as nosas mensaxes, en moitas ocasións asusta. E asusta porque, por tradición, sempre tivemos determinados medos moi vencellados a isto da transmisión, fundamentalmente a isto da transmisión oral. Desde que éramos nenos, tiñamos ese medo aos exames orais. Os exames sempre asustaban, verdad? Cando hai un examen, hai certa inquedanza, hai certos nervos, hai certa situación de desacougo. Pero cando nos decían, mañán imos a ter un examen oral, parece que os nervios multiplicábanse por unha cantidade nada despreciable. E é que o parapeto que nos ofrecía ese folio cando tiñamos que escribir os nosos coñecementos desaparecía cando tiñamos que estar enfrente ao noso interlocutor, en este caso o noso examinador. Seguramente por iso o noso medo a comunicar empezou a crecer xa desde nenos. Medo ás preguntas, porque claro, é relativamente sinxelo transmitir unha mensaxe cando a levo traballada e teño a capacidade de expoñela. Haberá quen teña maior ou menor facilidade para facelo, pero en certa maneira, se o argumento, se o argumentario, se a exposición a levo máis ou menos encadeada, eso ofértame unha serie de garantías. Pero que pasa cando alguén pode empezar a preguntar?
Que pasa cando alguén pode facer que eu me salga do guión preestablecido? Iso dá medo moitas veces, verdad? Por iso as preguntas xeneran certo medo. Medo a moitas cousas. Medo a cousas o máis variopintas, non? Medo ao ridículo, medo a non saber o que un ten que decir en cada caso, medo a non ser quen de ordear as ideas dunha maneira coherente para que sean correctamente absorbidas e interpretadas pola audiencia que nos escoita, medo a que pasa se me quedo en branco. Volvo outra vez a esa situación que pasa tan a meúdo vencellada con esos exames, verdad? Que pasaba cando os nervos apoderaban tanto de nós que se producía un bloqueo mental que nos impedía que as ideas fluíran da maneira que nós pensábamos que era correctas para transmitir esa mensaxe. Pasaba que a veces nos bloqueábamos, nos cortocircuitábamos e nos quedábamos en branco, e iso asusta un montón. Medo a non ser capaz de cumprir coas expectativas que a persoa que me está escoitando ten depositadas en min cando se pon en fronte de min como audiencia. Medo a non saber responder. E se me fan unha pregunta determinada e non son quen de atinar coa resposta ou de dar con ela no momento que eu considero que debería de extender a resposta que se me pide. Medos. Comunicar asusta moitísimo e, polo tanto, hai moita xente que ante este medo prefire non facelo. Pero frente a ese medo que existe, que é inevitable e que en certa maneira eu penso, como vos estuven comunicando, que ven moito de atrás, que ven moito de como nos educan, que ven moito de como vamos aprendendo a comunicarnos cos demais desde que somos moi pequenos, eu aposto por o que chamo o medo positivo. O medo está aí, vai existir, vai aparecer, esos nervos, ese nudo no estómago, esas formigas ou ese formigueo que che percorre polo corpo, ten que estar aí. Porque o día que non estea, en certa maneira, pode ser un síntoma de algo moitísimo máis grave ao medo, que é a perda de respeto. Se eu non me suscita certa inquietude, certa inquiedanza, eso de ter que falar en público, eso de ter que comunicar, eso de ter que transmitir, pode que sea un símbolo, pode que sea un síntoma de certo grado de soberbia que non é nada bo para conseguir transmitir con éxito. Por eso que temos que facer é ser conscientes de que esa inquedanza, de que eses medos van a aparecer en algún momento e ser quen de conseguir, en certo modo, convivir con eles, dominalos. Porque temos que ser conscientes de que para facer unha boa exposición ou unha boa presentación, unha boa comunicación, ten que haber certo nivel de adrenalina. E a adrenalina libérase cando aparece esa certa situación de perigo ou de desasosego. Por lo tanto, hai que reconvertir ese medo que nos paraliza e nos deixa en branco en un medo, poderíamos decir, adrenalínico que nos active, que provoque certa tensión nos nosos músculos que nos invite á acción, á expresividade, á convicción e que active todos esos reflexos que precisamos ter superoperativos para conseguir que a nosa comunicación sea o máis eficaz e o máis efectiva posible. Por lo tanto, convirtamos ese medo atemorizante en un medo positivo que nos active e nos axude a comunicar con maior solvencia. Evidentemente, o medo, como pon aí, acostuma a ser proporcional ao tamaño da nosa audiencia. Claro, cando estamos na comunicación cara a cara, é máis fácil que teñamos menos medo que cando estamos en unha comunicación ante un auditorio xeneroso ou abondoso. E que decir ten que, ademais, se a ese auditorio moi copioso lle podemos sumar que moitos telespectadores ou moitos videntes nos poden estar vendo desde unha canle que non dominamos e coa que nós non temos unha interacción directa, o medo todavía pode ser moito maior. Co cal, parece lóxico entender que canto máis grande a audiencia, maior normalmente a situación de inseguridade, de inquedanza e de medo.
Quen me estará escoitando? Esas dúbidas se multiplican. Que saberán as persoas que están a escoitar o que digo? Esas dúbidas se incrementan cada vez máis. E se me preguntan algo, pode que moitos deles, os que, sobre todo na distancia longa, pero tamén na distancia media, non coñezo e non son capaz de poñerlle nomes e apelidos concretos, sepan moito máis que a min, me fagan preguntas comprometidas, non sexa quen de respostar. Contrólase medo, porque hai determinadas cousas que nos axudan, en certa maneira, controlalo. Cales son? Eu diría que varias. En primeiro lugar, pensar non no malo que pode pasar, mira que ridículo vou a facer, mira que mal vou a ser capaz de dar contestación a esa pregunta, mira como me vou a quedar en branco. Non, pensa todo o contrario. Seguramente serei quen de expoñer o que eu veño aquí a contar dunha maneira moi solvente, porque o traballei, o sinteticei e ora vou a ser quen de verbalizalo. Pensemos non en medos, pensemos en beneficios. Pensa en canto sabes. Si seguramente pode haber xente ao outro lado, chamemos de audiencia, do tipo que sea, que pode saber moitas cousas, pero eu tamén sei moitas cousas. Eu prepareime esta intervención, eu pensei que preguntas me podían facer e tratei de darlle resposta da maneira máis aceitada posible. Eu investiguei e analicei moito para conseguir obter os datos máis interesantes e máis precisos posibles para estenderlle a audiencia. Por lo tanto, non penses en todo o que poida que non sabes, senón que pensa en todo o que sabes de eso do que te vas a poñer a falar. Para iso é moi importante traballar. A xente que a veces tamén é moi botada para adiante e di, bueno, eu vou a comunicar, pase o que pase, pese o que pese, escoite quen escoite e me dá igual o que pensen os demás. Coidado, aquí é onde entras a soberbia da que falábamos antes, que a veces nos pode xogar malas pasadas, porque se non traballamos a presentación, se non traballamos a comunicación e se non actualizamos a información de maneira que estemos preparados dunha maneira solvente e dunha maneira que me dé garantías de surfear esa situación con maior éxito posible, entón sí que podemos acabar por ter un problema. Por lo tanto, non lle teñades medo a unha exposición, a unha comunicación, a unha presentación. Tede medo a falta de preparación da mesma. Elimina o efecto foco. Mirad, eu agora estou a falar con vos e aquí diante, aquí xusto onde estou tocando, non me vedes, verdad? Hai unha webcam. É o foco. Eu sei que detrás desa webcam hai moita xente e eu sei que aquí arriba teño un foco que me está iluminando para que toda esa xente me vexa. Seguramente moitos de vos ou moitas de vos estaredes a pensar, quen me dera ter unha especie de penumbra para que non me recoñeceran por si meto a pata. Quen me dera non estar tan exposto e non exhibirme tanto por si a solvencia ou a suficiencia da conferencia, da presentación, da exposición, da comunicación non é a que eu esperaba. Pero mirade, non se trata tanto deso como visualizarnos en positivo. Quita o foco en canto a presión, pero tamén pensa en todo o maravilloso que vai a salir, en todo o ben que o vas a facer. Non te deixes cegar polas luces e pensa todo o positivo que vas a ser quen de conseguir unha vez que consigas, valga a redundancia, unha vez que logres desenvolver esta comunicación, esa exposición, esa presentación con éxito. Para comunicar, ao fin e ao cabo, chicos e chicas, necesitamos transmitir seguridade, que non soberbia. Ollo, hai unha línea, non tan fina, pero hai unha línea moi clara que diferencia o que é sobradez, o que é soberbia, o que é perigoso, do que é seguridade, do que é control, que ven en moitos casos, como vos dixen antes, definido polo grado de traballo que teñamos sobre o tema, polo grado de análise que teñamos desenvolvido sobre eso que vamos a comunicar e pola cantidade de veces que teñamos traballado en ese tema ou en temas semellantes. En certa maneira, isto é como os artistas. Un artista, como vos decía antes, cando sai a un escenario, vai a ter certos nervos. E que pasa se me olvido da letra, por exemplo, un cantante? E que pasa se non dou cos acordes no momentos indicados? E que pasa se fago un gallo, se en algún momento se me descontrola a voz? E que pasa se quedo afónico e perdo a voz en un momento determinado?
Sabedes cal é a mellor maneira de tratar de controlar esos nervos? Ter moi ensayado o que vou a facer. Os grandes artistas, os grandes conferenciantes, os grandes poñentes, os grandes presentadores de televisión, os grandes comunicadores, póñense diante da cámara, póñense diante do público, facéndolles creer ver que é a primeira vez que se enfrontan a esa situación, pero o seu éxito, en certa maneira, depende en gran medida da cantidade de veces que ensayaron antes de facer a proba real, antes de facer o directo. No ensayo está gran parte das claves do éxito. Ensaiar, como pon aí abaixo, é a chave. Non olvidedes nunca. E despois sí, temos que empezar a ver cales son todos eses activos que temos que nos van a poñer en valor. Mirade, en primeiro lugar, todos, cando comunicamos cousas, temos puntos críticos. Son como cando os conductores van por esa carreteira e din que hai determinados tramos de carreteira que por moi experto que seas, sabes que son puntos negros. Unha curva moi pechada, un cambio de rasante moi pronunciado que non che permite ter excesiva visibilidade, e iso nos vai afectar a todos. É verdade, a xente que ve peor vai a ter máis dificultade nos cambios de rasante. A xente que domina peor o volante vai a ter máis dificultades para controlar os coches nas curvas que son moi pronunciadas. Pero iso non significa que a xente que ten moita experiencia conducindo ou a vista moi agudizada non teña dificultades tamén para sobrepoñerse, para continuar en esos puntos críticos. Os puntos críticos hai que telos moi controlados, porque é verdade, ti podes ter un accidente en calquer tramo de carreteira, pero sabes que en un punto crítico vas a estar máis exposto. Polo tanto, nos puntos críticos vai super preparado. E na comunicación pasa igual. Vai haber momentos nos que comunicando cousas sabes que poden xurdir temas complexos, temas difíciles de entender, temas que van a suxerir, que van a motivar preguntas complicadas. Teno en conta, anticípate a esos puntos críticos e sé capaz de desenvolver esa exposición con máis holgura en ese punto ou de ter agochada detrás da manga a resposta maravillosa para a pregunta complicada. Repasa os pasos de baile. Un gran bailarín executa perfectamente un baile se repiteu unha, dúas, tres, catro, cinco, infinitas veces ese mesmo paso en ese mismo escenario. Ti vas a facer unha comunicación extraordinaria se repetiches moitísimas veces na mesma platea o mesmo exemplo diante dos mesmos focos e cos mesmos tipo de público auditorio. Tes que dominar o espacio por donde te moves. Tes que correxir aquelas cousas que sabes que a veces non faz excesivamente ben. Un exemplo típico, as muletillas. Hai xente que comunica ben, que ten unha boa cantidade de palabras para transmitir os conceptos, que se fai entendible e comprensible para o resto do mundo, pero que, por exemplo, a veces para enganzar, cando se queda moi pensativo pensando na idea seguinte e está todavía contando a idea anterior, empeza a facer muletillas do estilo isto, que é horrible, cada vez máis, porque hoxe que os medios de comunicación teñen tanta importancia. Cando hoxe, por exemplo, gravamos un vídeo e depois queremos editar ese vídeo e queremos recurtar, con esta xente que ten este tipo de muletillas silábicas interminables, é imposible despois facer fragmentacións de vídeos útiles para recortar eses fragmentos que son especialmente importantes. Se sabes que erras en eso, trata de controlarte. Practica moito. Eu sempre digo, un espello é unha ferramenta maravillosa, ainda que a veces, moitas veces, nos parezca excesivamente ridículo poñernos a falar con nós mesmos a través dun espello. Repasemos unha ou outra vez e tratemos de, cando vemos que estamos a punto de introducir un deses erros, por exemplo, unha muletilla, frenarnos, correxirnos, facer un silencio e non esas muletillas interminables que non nos levan a ningures. E, sobre todo, sentido que estades facendo. Un bo comunicación é o que che conta algo e ti eres consciente de que está saindo iso que che conta desde o seu adentro, desde o seu corazón, desde o seu interior. Porque unha das ferramentas principais que temos hoxe en día para comunicar con solvencia son a narración e as emocións.
E é imposible que ti narres dunha maneira emocionante se o teu discurso non che sale de dentro, se no teu discurso non hai verbas, non hai razonamentos, non hai argumentos, pero tamén non hai moito de corazón, de emotividade, de eso que nos sale desde o máis profundo do noso ser. Hai varias cousas que parecen verdades de perogrullo, e o son, pero que son fundamentais para facer unha boa comunicación. En primeiro lugar, ser puntual. Un bo comunicador é unha persoa que é puntual, porque se ti chegas tarde, se ti xa fixeches demorar ao principio da túa intervención, de boas a primeiras xa partes dunha situación de desventaxa. Pode haber xente que este descontenta porque a citaches a unha hora e ela foi puntual e ti non estiveches ali a esa hora. E podes empezar a pensar, hai moita xente cabreada, de feito algunha o estará. Eso pouco a pouco vai xa xenerando unha situación de desacougo antes incluso de comenzar a transmitir, a comunicar. Co cal, a puntualidade é fundamental. Hai que controlar a respiración, porque alguén que respira ben, isto que nos contan hoxe moito, con técnicas como o yoga ou mindfulness, é fundamental. Alguén que controla moito a súa respiración tamén controla moito a maneira que ten de comunicar, tamén controla moito os nervios, tamén é capaz de relaxarse en momentos críticos da súa exposición ou da súa comunicación. Temos que facer exercicios logocinéticos, movimentos co corpo, movimentos mandibulares, movimentos linguales. En certa maneira, temos que poñer a quentar esas ferramentas das que logo vamos a traballar. Eu vou a ser moi incapaz de comunicar durante moito tempo con solvencia e fluidez se teño a boca anquilosada, se teño a lingua medio trabada, se teño as mans inconsistentemente preparadas de maneira que non sean capaces de xestualizar o que estou verbalizando. Eu vou a ter moitísimas dificultades para comunicar se non teño practicado antes, porque a práctica fai o hábito, e ese hábito é o que nos relaxa. Se non practicamos, se decimos, bueno, mira, cando me toque, xa me tocará e que sea como Deus queira. Bueno, isto ten moitas posibilidades de non acabar saindo todo o ben que nos queríamos que salise esa comunicación. E tedes que ser capaces, en ese momento de incerteza, en ese momento de dúbida, en ese momento de tensión que a vai haber, en ese momento de inquedanza, de amarrar situacións positivas. Recorda aquela vez que comunicaches e o fixestes tan ben. Recorda aquela vez que trataches de transmitir algo e os argumentos fluían na túa cabeza. Rearmarnos de conceptos positivos, de sensacións positivas do pasado, nos axuda moito a superar con solvencia as comunicacións do futuro. Evita todo aquilo que implique subxetividade. Un bo comunicador ten que tratar de ser o máis obxectivo posible e ten que procurar usar datos concretos, datos actualizados, datos realistas, datos analíticos e non basearse en prexuizos a hora de tratar de comunicarse co resto das persoas, porque ese tipo de prexuizos ou de xuizos subxetivos coartan moitísimo, limitan moitísimo a comunicación. Que ben me entendín con esa persoa e, sin embargo, a primeira vez que a vin, prexuzguei determinadas cousas que, se lles fixera caso, impedirían de maneira enormemente importante a nosa comunicación. Deixar a un lado os prexuizos. Deixar a un lado tamén os filtros. Voulle contar unha cousa, pero isto non llo vou a contar porque me vou a guardar na manga. Isto non llo vou a contar porque non teño a suficiente confianza para facerllo chegar, etcétera, etcétera, etcétera. Moitas veces coartamos moitísimo e estropeamos moitísimo a comunicación porque empezamos a establecer unha serie de filtros que nos poñen tantas cortapisas, nos poñen tantos condicionantes que estamos moito máis pendente do filtro que do que temos que contar. E isto é un problema. En comunicación, chicos, chicas, é importantísimo ser minimalista. Eu sempre recordo unha das experiencias máis traumáticas que eu tive nun examen cando cheguei á facultade.
Eu estudiei en económicas, e resulta que eu viña moi acostumado, é verdade, eu tiña facilidade de palabra, eu tiña facilidade para a escrita, e me gustaba enrollarme, vamos a decirlo así, porque era moi narrativo, moi descriptivo, era moi revertiano, non? Como Arturo Pérez Reverte, eu viña de ler esos libros nos que para explicar a un persoaxe ou para definir un escenario se daban moitas voltas, se facían moitos circunloquios, non? E entón, en ese sentido, eu estaba moi acostumado a verter moita información. Era un pouco como si para min comunicar fora como transmitir o peso, con esa sensación de que canto máis transmitía, parecía que máis se sabía. E recordo que en primeiro de carreira houve unha asignatura que suspendín na convocatoria de xuño. Eu non o entendía. Eu creía que había exposto todos os meus coñecementos con solvencia e ademais con holgura, con unha extensión considerable. Foi unha revisión do exame e recordo que aquel profesor deume un consello que me foi moi práctico para o resto da miña vida. Me dixo, mira, cando volvas en setembro, porque vas a volver en setembro, non queda outra, escribe a mitade da metade e xa verás como a cousa vai moito millor. Porque non te suspendín tanto polo que non sabías, sino pola cantidade de veces que cometías erros cando querías explicar moitas máis cousas das que che estaba pedindo. Menos en comunicación, moitas veces, e máis, non olvidemos nunca. Pensa o que vas a contar e que cantidade de cada unha desas cousas que vais a contar precisas. Pensa en que ingredientes necesita a túa comunicación. E ademais pensa, e isto é fundamental, canto tempo tes. Hai moita xente que pensa que ten un tempo infinito para comunicarse cos demais, que pensa que os demais poden estar todo o tempo do mundo escoitando as súas argumentacións e as súas conversas. E isto, na maior parte dos casos, non pasa. O tempo é un dos bens máis preciados que temos e é un ben enormemente limitado. Co cal, ser capaz de contar o que queremos contar no tempo límite que temos para contalo é fundamental. Co cal, volvo a repetir, controlade moito o tempo que tedes. Sempre nos preguntan o mesmo, vale, xa tiven en conta todas esas ensinanzas que me estiveches contando nas 10 diapositivas anteriores. Pero ahora chega o momento de comenzar e tremen más perniñas. Bueno, é normal, xo dixemos desde o principio. Pregunta, como temos que comenzar? Bueno, eu sempre digo, hai que facer unha obertura de luxo, hai que empezar ao grande. E como, que pequenos consellos vos podo dar para que non nos enquistemos xa dende a hora de empezar? Mirad, en primeiro lugar, eu vos diría, facede un saúdo breve. Home, hai que ter certa educación, hai que conectar dunha maneira educada, co cal, un boas tardes, un bons días, un hola, un que tal, sempre conveniente. Pero cuidado, tampouco é necesario que pasemos 5 minutos, se vamos a ter unha ponencia, unha comunicación de 20 minutos, saudando a xente, non? Recordo aqueles programas de televisión no que os contertulios empezaban a falar e decían, permítesme saludar, e empezaban a saludar a todo o mundo. Mirade, iso é moi importante para ti, pero non suele ser enormemente importante para o resto da audiencia, co cal non o fagas infinito para que a xente non desconecte. Segundo lugar, cando falas con alguén, na distancia que sea, preséntache. Porque moitísima xente non ten por que saber quen eres, nin ten por que saber o que che levou hasta ali, nin ten por que saber que lles vas a contar e por que llo vas a contar. Co cal, fai unha presentación mínima. Son fulano, a miña especialidade é esta, estou aquí por isto e veño a contarte isto outro. Agradecimentos, como dixen antes, bueno, se hai algún, sobre todo sustancial, está ben citalo, pero dunha maneira breve tamén. Ollo, que hai moita xente que a veces, en un exercicio de falsa modestia, empeza, no momento inicial da súa exposición, a contar determinadas cousas tratando de quitarse importancia ou tratando de quitarse valor dunha maneira manifesta. E a veces isto non ten por que ser. Non llevemos moito sentido. E precisamente o que consegue é o efecto contrario. E a que ven isto? E este ahora, por que se está quitando isto se ninguén lle está pedindo ou preguntando por iso? Se non toca, acordádevos do minimalismo de antes. Millor, non vos metades en barros dos que logo sea difícil salir. Brevidade, chicos e chicas. Por favor,
sede canto máis concisos mellor. Comunicar moito en moi poucas palabras é unha grande virtude que hai que practicar. Pero claro, seguramente me estedes preguntando ou estaredes valorando, pero canto é breve? Pois mirade, din os que saben desto que 7 segundos é o tempo fundamental para conectar coas persoas que temos diante. Bastan, en certa maneira, eses poucos segundos para que o resto do mundo, para que a audiencia, teña unha idea clara e preconcebida de quen nós somos. Co cal, moito cuidado con como establecemos as conexións entre nós e a nosa audiencia en ese primeiro momento. E para que non gripen, para que non se marchen, para que non se cansen rápido, procurade construir frases moi sinxelas, de suxeito, verbo e predicado. Porque as frases infinitas, as frases enormemente complexas, as frases complicadas, en moitas ocasións, vannos a facer tender a desconectar. E non nos interesa nada que ninguén desconecte. Co cal, brevidade. Canto máis brevidade, peor. Eso sí, sin penalizar o contido que queremos transmitir. Que hai que transmitir? Eu diría, unha idea clara, non 20 millóns de ideas, unha única, pero clara e importante. Concentrémonos en unha única idea, que poda estar apoiada aparte por datos que sean veraces e verificables, datos reais e que calqueira persoa poda contrastar con certa facilidade. Hoxe, cada vez máis, isto é máis importante, porque, claro, o mellor fai 20 anos, se eu iba a dar unha conferencia a unha facultade, bueno, pois a xente tiña máis difícil saber se parte das cousas que estaban a dicir eran verdade ou mentira, porque tendrían que ir a unha biblioteca, consultar un manual, e tiñan que dar con esa biblioteca e con ese manual. Pero hoxe, a golpe de clic e prácticamente sin abandonar a conferencia, calquera con datos pode acceder a Google e saber se parte do que estou dicindo é certo ou non. Co cal, os datos que sean veraces e verificables. Se utilizamos citas, que moita xente cita moita xente, e isto é maravilloso, a hora de facer unha exposición, procurade que sean citas relevantes. Relevantes pola importancia da persoaxe, relevantes pola importancia do comentario, ou relevantes pola idoneidade dese comentario para ilustrar, para explicar aquilo do que estás a falar. Sempre dar exemplos, pois, por exemplo, valga a redundancia, o que eu acabo de dicirvos agora con ese primeiro examen que eu fixe en económicas e esa recomendación, sempre é positivo, porque ilustra as cousas de maneira moito máis gráfica que a veces montóns de verbas ou montóns de teorías. E as anécdotas, en tanto que humanizan a mensaxe, en tanto que a fan moito máis tangible, moito máis personal, moito máis customizada, tamén son fundamentales. De feito, fixádevos, cando un empeza unha ponencia, unha comunicación, funciona moi ben aplicar calquera destas cousas. Ou empezar con o que nós chamamos unha idea forza, unha idea pouco coñecida, unha idea chocante, unha idea guau que nos chama a atención, ou empezar aportando unha serie de datos que sean pouco coñecidos, pero que chamen moitísimo a nosa que fixen moitísimo a nosa atención, ou empezar con algunha cita de alguén moi relevante, ou empezar con algunha anécdota moi simpática, ollo, non? Porque aquí sigue cuidado co da simpatía e o sentido do humor, porque a veces o que nós queremos transmitir a veces non é o mismo que o resto do mundo percibe. E a veces, cando queremos ser moi simpáticos e poñer moitas notas de humor, podemos correr o risco de que a persoa que nos está escoitando non teña o mesmo sentido do humor que nós e que non lle sente tan ben esa broma que nós facemos. Co cal, coidadiño con este tipo de licencias porque a veces poden ser contraproducentes. Comunicar, como pon aí as miñas costas, primeiro é informar, pero informar dosificando. Tan malo é non informar como informar demais, como atiborrar de información que a veces a xente non é capaz de asimilar, de deglutir e de aproveitar. Comunicar é transmitir, e transmitir en certa maneira educando, transmitir dunha maneira pedagóxica, transmitir dunha maneira atractiva. Comunicar tamén é amonestar cando hai que facelo, porque a veces temos que comunicarnos con alguén. Mirade, eu teño unha filla de 5 anos e moitos días teño que decir a miña filla, eso non está ben,
é mellor facer desta outra maneira. Porque o que hai é que amonestar, pero apaciguando. Non se trata de sinalar. Hai un proverbio hindú que a min me gusta moito que di que cando sinales con un dedo, recorda que outros tres están a sinalarte a ti. Recordad isto sempre cando teñades que amonestar, porque hai xente que a veces amonesta con moita furia, amonesta con moito desacougo, e iso acaba sendo unha ferramenta de incomunicación. E o que nós queremos, como vos comunicadores, comunicadoras que queremos ser, é conectar, non desconectar. Por tanto, temos que entreter, comunicar tamén entreter, porque se eu levo aquí falándovos un bo rato, xa agora 40 minutos, e non, en certa maneira, non vos mantivera entretidos, seguramente estaríades a facer outras cousas. Espero que non, vexo que todavía hai 93 persoas conectadas daquelas 96 que estaban en inicio. Bueno, 3 baixas puntuais en toda esta secuencia, creo que non está do todo mal. E evidentemente, comunicar é emocionar. Vos lo decía fai un rato, cada vez máis, en un contexto, en un mundo, en unha contorna, no que hai tantas mensaxes, no que hai tantos comunicadores, no que hai tantos emisores, só aqueles que nos consigan tocar desde dentro son os que van a conseguir meter a súa mensaxe no noso cerebro, porque son quen de acabar por tocarnos o noso corazón. E iso é fundamental para conectar, para comunicar en unha sociedade cada vez máis hiperconectada. Un bo comunicador, unha boa comunicadora, ten que definir o seu estilo. Non ten por que haber estilos malos nin bons. Depende do contorno, depende do momento, depende da situación. E temos que decidir por un estilo máis formal ou máis informal, por un estilo máis serio, máis profundo ou máis laxo, máis desenfadado, por un estilo distante ou por un estilo cercano. Vai a depender moito aquí o tipo de comunicación, se é máis longa ou máis curta, e o tipo de diferencias que podan existir entre o emisor e o receptor, o tipo de mensaxes que lanza, se son moi xenéricos ou se polo contrario deberían ser máis específicos, e o tipo de comunicación que se establece, se é máis expositiva, como está pasando hoxe, pero basicamente porque non está a haber preguntas. Non sei se iso significa que está todo moi claro ou que todo é moi complexo. Quero pensar ou desexar que se trata do primeiro, non? Se é máis expositivo ou se é máis interactivo. Hai contextos no que é moitísimo máis interesante falar e que os outros escoiten, e hai outros contextos no que a interacción, a interactividade son fundamentais para unha correcta comunicación. Claro, estábamos vendo como se podía arrincar, ¿verdad? Decíamos que a gran comunicadora, o gran comunicador, empezaba con unha obertura de luxo, utilizando fundamentalmente ou ben citas, ou ben exemplos, ou ben anécdotas, ou ben datos moi relevantes, sí, ou ben un efecto wow, e vos decía, e faino, deixando claro desde o principio un estilo definido que pode variar en función dos condicionantes. Pero como se desenvolve despois a conversa, a comunicación, a interconexión? Pois mirade, é moi importante, sobre todo cando a conexión ou a comunicación é longa, que cada certo tempo fagamos unha especie de resume, dicindo, bueno, vamos a ver, falamos dun bloque durante 20 minutos, pero a acabar esos 20 minutos vamos a dar 3 ideas forza de cales son as claves de ese bloque. Que repitades moitas veces o que é fundamental. As mensaxes chegan a base de repetición. Decía que as mensaxes construense con comunicación, pero fíxanse con publicidade. Dito de outra maneira, ti podes lanzar a túa mensaxe comunicando, pero para que chegue, para que cualle, ti vas a ter que repetir esa mensaxe moitas veces. Sobre todo se o repetimos 3 veces, por exemplo, pero con palabras distintas, para que nos cheguen os impactos con un mismo fondo en común, pero con un atrezo, vamos a decir así, unhas verbas diferentes que nos impacten de maneira diferente e que podan captar audiencias distintas moitísimo millor. E, sobre todo, durante o desenvolvemento, temos que conseguir que a audiencia, en todo momento, se manteña conectada. Se vemos que desconecta, hai que despregar todas as nosas ferramentas para conseguir que se volvan a conectar. E en moitos casos, para isto é fundamental
a interacción. Pero vayamos máis aló todavía. Desenvolvemento, inicio e hai que rematar. Como se remata ben unha comunicación? Mirade, cando rematamos, bueno, moitos grandes oradores fan prácticamente de memoria casi toda a súa intervención. Pero cando empezamos isto é moi complexo, non? Porque estar falando durante X tempo sin prácticamente un apoio e todo de memoria se fai difícil. O que eu recomendo é, podemos ter os apoios que consideremos precisos, pero na parte final, no remate, sería moi importante que fixéramos unha conclusión de memoria, que non memorizada, me refiro, sin leer, sin que parezca impostada, sin que parezca algo chapado, ¿vale? Porque si non sería negativo, sería como robotizar esa comunicación que estábamos tratando de fluidificar durante todo o proceso. Hai que facela con énfasis, botándolle ganas, porque como vamos a convencer, comunicar, transmitir, si nós mesmos transmitimos, expoñemos, contaxiamos desánimo? Hai que poñerlle determinación, hai que contarlle a eles. Moitas veces nos esmeramos moitísimo en trenzar unha mensaxe bonitísima con unhas verbas preciosísimas, como di a miña nena, non? Pero que ao final non entenden, porque non é a súa xerga, non é o seu tipo de linguaxe habitual, co cal temos que conseguir comunicar e transmitir na linguaxe que teñen determinadas persoas. Bueno, unha pregunta, esperade, vou a parar un segundo porque é a primeira, non? Nos di Aroa desde Ordes que entonces temos que utilizar xergas de persoas determinadas para facer a información máis accesible. Con cabeza, Aroa, pero sí, quero decir, tampouco desvirtuemos a mensaxe porque a xerga sea moi básica, pero o que temos é que conectar. Se por usar unha xerga moi sofisticada non conseguimos que a nosa mensaxe chegue á nosa audiencia, temos un problema. Hai que contarlo, e hai que contarlo, como pon aí ao final, dunha maneira entusiasmada. Eso sí, vamos a partir do seguinte. Eu teño que saber varias cousas sobre a xente que me está escoitando. Teño que empezar por saber que saben. Hai determinadas cousas que non saben e entonces lle teño que contar, ou hai determinadas cousas que saben pero necesitan especializar e tamén lle teño que contar. Teño que saber que queremos ensinar, porque unha cousa é o que eles saiban e outra cousa é o que nos queremos contar, porque iso nos vai a dar pistas de que contar e que non e de que maneira contalo. Temos que saber que precisan saber. Hai a veces cousas que podemos contar, pero que realmente eles non necesitan para nada e, polo tanto, pode que non sea nada convinte contar ese tipo de información. Temos que saber como falan, e isto ten moito que ver coa xerga da que acabamos de falar, para explicarlle esas cousas en unha linguaxe que nos dé certa solvencia, pero que o faga entendible. E temos que saber por que están aí, para que viñeron, por que nos escoitan e por que, a pesar de que levo 45 minutos falando, non deixaron de escoitarnos. Mirade, vamos a empezar falando da distancia curta, de como comunicarnos cara a cara. Cara a cara, o primeiro consexo que eu vos diría é que hai que escoitar a quen temos enfrente. Porque seguramente se escoitamos moito antes de falar, eso será o que nos convertirá en grandes comunicadores, porque cando lle ofertemos a información que lle queremos transmitir, daremos seguramente no blanco. Na distancia curta, que como decía aquel anuncio, Jax, verdad? É donde un home e unha muller, eu estendería, se la juegan, pois na distancia curta un ten que ser atractivo e atraínte, ten que persuadir para que a outra persoa non sinta o interés de desaparecer en ningún momento. É moi importante que ao empezar a falar, comencemos por falar de algo positivo, porque senón, ao mellor a outra persoa quere desconectar. Xa teño demasiados problemas, non me interesa nada que me compliquen máis a vida, co cal empecemos con conceptos positivos e non por conceptos negativos. Evitemos, como xa decíamos, para a comunicación en xeral, ter calquera tipo de prexuízo. Mira, aí che teño enfrente, non me gustas por isto, por isto, por isto, escoitáchelo, faláchedes, intercambiaches opinión, porque seguramente estáste facendo mapas mentais erróneos da persoa que tes enfrente. O mellor, incluso erróneos en positivo, e iso che leva a facer unha mala estrategia de comunicación. Consello que sabedes que dou sempre as persoas que me tedes escoitado xa en outras webinars.
falei desto en persuasión, falei desto en negociación. Temos unha ferramenta estupenda, que é o sorriso, que fai que o resto do mundo empatice con nós en gran medida, en moitísimos casos, por esas neuronas espello que todos temos no noso cerebro, e, polo tanto, non desaproveitemos esa ferramenta. Na comunicación cara a cara, sobre todo, a sorriso é unha ferramenta que consigue grandes niveles de interacción. Non a podemos desaproveitar. Estás a sorrir? Sorrí, acórdate, se acabamos de falar deso, vale? Non perdas a oportunidade de sorrirle ao mundo para que o mundo che devolva sorrisas. Evidentemente, de fronte, primeiro, con esa persoa que tes aí, tes que te presentar. E é moi importante tamén, cando temos unha tarxeta de visita, entregarlle unha tarxeta de visita, porque estás facendo que reforce a súa memoria cando xa non che teña diante. Unha tarxeta de visita na que poña quen eres, na que poña cal é a túa competencia, a súa solvencia, profesión, dedicación, na que poña os teus datos de contacto para, si queremos restablecer a comunicación, ter posibilidades de restablecela. E recordade sempre esa frase que aparece aí en negro e que a min me parece fundamental. 7 segundos, decíamos antes, son os necesarios para crear esa primeira impronta, esa primeira pegada na huella dos demais. Unha primeira boa impresión. Pero acordádevos, non hai unha segunda oportunidade para crear unha primeira boa impresión, co cal esmerádevos moito na maneira de comunicar, de expresar, de sorrir, de transmitir durante esos primeiros 7 segundos que a xente vos ten diante. Dillo que queres, mirando a poder ser os ollos. Por qué? Porque iso transmite transparencia. Ollo, como decía outro profesor meu de económicas, o profesor Xavier Olariaga, o que lle gardo moitísimo agarimo, mira unha persona aos ollos para transmitir, pero procura non violala ca mirada. Me refiro, é moi importante que lle mires os ollos con sinceridade, pero tampouco que en algún momento apartes un pouco, reparta a mirada entre os ollos ou apartes un pouco dos seus ollos para que non se sinta esa persoa tremendamente intimidada. Mantén as distancias. Isto entendémolo moi ben agora. Fai unhos anos non tanto, non? Porque, sobre todo os latinos, somos xente moi cercana, moi de proximidade, pero ahora que falamos tanto de distancia e de seguridade, que hai xente que a veces se nos achegamos moito, eso lle produce certas inquedanzas, certas incomodidades. Do mesmo xeito, ollo, expoñernos a unha distancia excesiva a veces tamén é interpretado ou entendido como que nos queremos alonxar desa persoa ou que esa persoa nos transmite cousas negativas. Por lo tanto, distancia axusta, nin moi lonxe, nin moi cerca. E vamos tamén, pouquiño a pouco, tanteando para ver cal é a distancia aceitada. Que non sabes, telo que preguntar. Oye, se nos queremos comunicar, se nos queremos entender, e creo que hai cousas básicas para que cheguemos a facelo e non as comprendo, non as seis ben, non as entendo en toda a súa dimensión, o mellor é que cho pregunte para que así consigamos conectar moitísimo máis. Evidentemente, se buscamos facer preguntas para obter respostas, é moi importante que nós tamén sexamos dese tipo de persoas que dá respostas a outra xente para conseguir conectar con ela. Hai que ser asertivo, dito de outra maneira, hai que ser firme nas nosas defensas, tampouco é porque estás sendo sempre políticamente correcto, porque isto provoca distorsións importantes, pero amables nas formas. A poder ser, para comunicarnos ben, para chegarnos ben, para conectar ben. Home, non sexas un déspota, non sexas unha persoa que ninguén quere estar contigo. Cando teñas algo que criticar, é moi importante criticar os feitos e non as persoas, porque se criticas a esa persoa, a persoa vai a sentir a necesidade de lonxarse de ti, igual que se criticas os seus, o que considera que son seus. Si erras, e todos vamos a meter a pata en algún momento, hai que pedir disculpas. A mensaxe, na distancia curta, temos que ser quen de adaptala ou de customizala para a nosa audiencia. Por exemplo, eu podo lle falar de comunicación a moita xente. A vos levovos un gran rato falando, con unha linguaxe eu creo que comprensible, pero ao mellor para algunha parte do público, pois non. Pero que pasa? Que non estamos cara a cara, non sei quen sodes. Se estuverades cara a cara, eu non lle contaría a mensaxe igual, non lle relataría esta conferencia igual a unha persoa de cuarto de carreira que a un neno de 6 anos. Sin embargo, podo falarlle de comunicación a ambas as dúas persoas customizando esa mensaxe.
Teño que buscar as palabras exactas para que as mensaxes cheguen ben e non produzcan distorsións, porque a veces a palabra equivocada no momento equivocado produce unha concepción errónea e ademais a veces produce un distanciamento entre as partes. Cando algo non me guste, non acuses, pregunta. Non digas, que mal feito está isto? Que mal o fixeches? Millor di, e se o fixéramos desta outra maneira? Verdad que provoca un efecto distinto nos teus oídos? Non ordees, pide as cousas. Se queremos comunicarnos, se queremos conectar, se queremos entendernos, é moito mellor decir, poderías facer isto que decir, tes que facer isto, verdad? A primeira herramienta é unha herramienta de achegamento, a segunda é unha ferramenta verbal de distanciamento. Bueno, é verdade que hai persoas sumisas que aceptan moi ben esa segunda mensaxe, pero en término promedio hai que ter cuidado. E cando fales, fala con entusiasmo para conquistar a quen tes enfrente. Cando aparezcan ideas, cando se aporten ideas, procura apuntalas, porque a memoria pode perderse, pero que queda apuntado non. Cando hai cousas que non teñas moi claro, se as entendeches ben ou mal, pregunta para ver se quedaron claros os conceptos e se os argumentos están ben entendidos. Cuidado co que entendes, porque a veces entendemos cousas que non son as que a outra parte quere dicir. Manteñámonos actualizados, mantende actualizada a mensaxe e as partes tamén manteñámonos actualizadas na medida das posibilidades. Quere decir isto, que se estamos a falar de algo e agora mesmo ese algo ten unha realidade X, pero esa realidade vai cambiando, é moi importante que lle vayas actualizando a información a esa outra persoa para que sinta que contigo está actualizado. Se non sabes de algo, e esta é unha máxima fundamental, é mellor estar calado. Hai xente que pensa que comunicar moi ben é falar moito, e entra que non sepa de algo, fala e fala e fala e fala. Eso é super contraproducente. E pensa que tes que buscar o que nos chamamos atalayas. Somos persoas distintas, con intereses distintos, e cando nos comunicamos, para conseguir entendernos, temos que incidir moito nas cousas que temos en común. Márchate un segundo antes de empezar a molestar. Isto é fundamental. Se elegante no erro, se a outra persoa se equivoca, se tolerante, non o deixes en evidencia, porque iso fai que desconectemos. E se equivoca e ten que marchar, ou ten que, ves que está en unha situación incómoda a outra parte, permítelle ter unha saída, non o arrincones, non aproveites o seu erro para facelo decrecer, porque esa é unha ferramenta tamén de desconexión importante. Hai tres expresións que na comunicación no cara a cara son máxicas. É o por favor, o perdón e o grazas. Non vos cansedes nunca de repetilas moitas veces. Na distancia media, cando xa estamos ante audiencias, ti vaste a comunicar co mundo, teste que comunicar cas súas mensaxes e as súas ferramentas, cada vez máis utilizando as novas tecnoloxías, porque é o que toca. O novo mundo é un mundo interconectado no que as tecnoloxías son fundamentais. É importante que aí onde a distancia é maior nos amosemos o máis genuínos posibles. Sexamos quen de decir non cando temos que dicilo, porque esa persoa que sempre di sí tampouco a nivel de comunicación parece moi creíble. E temos que ser conscientes que cando haya problemas, sobre todo en unha reunión de moita xente, os problemas que van a aparecer mañán resólvense onte, quere decir, resólvense antes da reunión, tratando de ver onde están esos puntos negros dos que falábamos antes e de facernos preguntas de saber como podemos superalos, como podemos solventalos. Anticiparnos é a clave. Non des nunca, sobre todo en reunións nas que hai moitas persoas, copias por escrito do que vas a dicir. Queres que te atendan a ti. Esa é unha maneira boa de comunicar e non que estén lendo que lle pasas. Se tes que repartir algo, millor ao final. Senta as persoas estratégicamente, porque se as sentas de maneira incorrecta, pode que moita xente desconecte ou incluso que moita xente escoite comentarios e se vicie en momentos do proceso que non é interesante para a comunicación. Anticípate as preguntas que saben que che van a formular e procura en todo momento manter o ritmo e o tono, sin sobrecargar. Cando estés falando,
un concepto por diapositiva é suficiente. Non fagades ese tipo de diapositivas que non somos capaces de seguir porque teñen tanta información que un xa non sabe nin por onde empezar nin por onde acabar, porque realmente eso, en vez de axudar a comunicación, estaría dificultando. Observa tres linguaxes: o que a xente di, o que a xente non di, pero querría decir, e o que a xente querría decir en último término, porque comprender estas tres linguaxes é fundamental para conseguir conectar. Usa argumentos sólidos, e eu sempre recomendo falar de pé, porque transmite moitísima máis enerxía e nos permite un enganche moitísimo maior. Cando teñas que decir algo, non leas, interpreta, declama, presenta de maneira orixinal os conceptos. Si podes, inclúe nas túas presentacións o tema do día, porque iso vai a reflectir que actualizaches a túa presentación e, por tanto, que te respeto ante a túa audiencia. E fala, non te des pompa, non fales do importante que eres, do solvente que eres, sino que moito máis ben fala do que fixeches, non do que eres, sino do que é contrastable e sabes que fixeches. Con reunións de moita xente, temas problemáticos, xente problemática, vaite a tratar de solucionar eses conflictos de primeiro. Pon aí os miuras primeiro. Sé consciente de que cando querades chegar a acuerdos e a consensos, a unanimidade non existe, polo tanto, hai que perseguir, convencer a media das persoas e despois a maioría. Mentras fales, trata de ir avaliando seguido. Estou non facendo ben, mal, que caras teñen, estou nos vendo, responden ben, non responden ben, teño que cambiar. Customiza a mensaxe para adaptar a audiencia que tes diante en cada momento, porque pode que salga xente entre outra xente e iso require unha reconversión da linguaxe e dos contidos. Bota de humor, sempre que poidas, pero continuo. E que pasa na distancia longa? Que pasa cando me teño que comunicar, pero me teño que comunicar con xente que está en un sitio que eu non vexo, a outro lado dunha canle? Aí, primeiro ten en conta que a realidade que ti estás presentando e que estás comunicando pode ter moi distintas percepcións, porque cada persoa percibe dunha maneira distinta. Ten en conta que nos medios o importante non prima, o que prima o interesante, porque nos medios sempre tratan de suscitar o interés. Ten en conta que por moi tentadoras que sean as modas, cando ti comunicas algo na distancia longa, non tes que buscar modas, tes que buscar tendencias para ter contenta o maior número de xente durante o maior número de tempo. Decíamos antes, xa vos lo dixen, que a comunicación se construe, a mensaxe, perdón, se construe con comunicación, pero se mantén con publicidade. Os medios, hai moitas veces que nos rasgamos as vestiduras, verdad? E é que eu transmitín isto e resulta que sei que é verdade, pero acabaron publicando isto outro, que é o que lle interesa ao poderoso. Mirade, os medios son medios de masas, as masas móvense polo poder e os medios sempre lle interesa o poder. Anúnciate en todos os medios, os que che gusten e os que non. Hai moita xente que, por exemplo, cando quere comunicar un evento, di, bueno, comunicar aos meus medios afíns, os que me gusto, que escoito, pero a pregunta é iso conveniente? Porque moitas veces interesa multiplicar esa mensaxe precisamente en todos os medios para que nos escoiten tipos de audiencia moi distinta. Claro, cada medio, como pon aí, ten o seu uso. Decíamos tradicionalmente que a prensa inflúe, prensa escrita, a radio informa, a televisión entretén e as redes, hoxe tan presentes, fluidifican. Mirad, a mellor comunicación que hai, sobre todo cando non vemos o noso interlocutor, é atendelo, e poñernos sempre ao teléfono nos gusta ou non o que nos vai a contar ou dicir. É ser capaz de ter un dossier para todo iso que transmitimos, e non chega, que chegue da maneira máis concreta e máis específica posible. É repetir a nosa mensaxe unha, dúas, tres, catro, cantas máis veces mellor e con cantas máis verbas mellor. É ser capaz de calarnos cando non temos nada importante que decir. É transmitir nun mensaxe que todo o mundo entenda, porque a xente desconfía do que non entende. É contar as cousas no menor espacio posible e no menor tempo posible sin deixar de transmitir a información que precisamos transmitir. É saber que cando algo está no aire, nos guste ou non, e é o tema que toca,
xo van a preguntar, co cal prepárao para tratar de dar unha resposta o máis brillante posible. E tratar de, cando estés en racha, aproveitar a racha, buscando sempre, máis que a popularidade, o que con esa comunicación que faz, o teu prestixio vaya aumentando cada vez. E para iso é moi importante ser quen? Ser capaz de dosificar a información. Si das todo o primeiro día, que vas a facer nos días vindeiros? Pero sobre todo, e con isto acabo, para comunicar moi ben, primeiro tes que escoitar moi ben a túa audiencia. Co cal, e me preguntaba Elena, fai un momentiño desde Curtis, ainda que, como sabía que iba a rematar así, non lle contestei, Elena, contesto xa ahora, se eu tuvera que dar un único consello a todas as persoas que me están escoitando para aprender a comunicar millor, o meu consello sería aprendede a escoitar moi ben a vosa audiencia. Escoita, escoita, escoita. E despois de ter escoitado, empaqueta a túa mensaxe dunha maneira minimalista, con un estilo definido, utilizando as maiores canles que podas, pero economizando moitísimo a información. Bueno, non hai máis preguntas, hoxe houve moi poucas, non sei se é porque fun excesivamente sobrecargado na información, espero que non, espero, como vos decía, que fora porque se me entendeu todo ben. Grazas a todas e a todos, 95 persoas estades ahora mismo en directo a través de Zoom, nas redes sociais, no Facebook, tamén moitas gracias a todos os que estades en directo e grazas aos que nos escoitaredes despois en diferido. No nome da Fundación Pública Galega de Formación para o Traballo, ten sido unha honra que nos esteades escoitando desde a outra canle, desde o outro lado. Espero que a nosa comunicación fora eficiente e que entenderades un pouquiño máis de que vai isto da comunicación e como facela fluidificada para que chegue ao máximo número de xente posible da mellor maneira posible. O vindeiro xoves falaremos dunha nova habilidade transversal, en este caso o traballo en equipo, e, mentras tanto, mañán entrevistaremos a un novo responsable de recursos humanos no ciclo Que busca quen busca. Moitísimas grazas a todos e a todas e moi boa tarde.